Pois, bos días a todas e a todos. Gustaríame comenzar presentándome. Para os que non me coñezades, eu son Fátima Teixeiro. Traballo, como decía, Encarna, no campus de Lugo, en concreto no Servicio de Participación e Integración Universitaria. Este nome tan complexo o que recolle son diferentes áreas con actuacións que teñen en común moitos dos temas que se traballan neste congreso e en xeral na rede museística de Lugo. Son, ademais, membro da Asociación Galega de Profesionais de Xestión Cultural, son alumna da Facultade de Humanidades do Máster de Servicios Culturais, exalumna do Máster de Servicios Culturais. A nivel profesional, coordino diferentes programas neste servizo, desde o momento da súa creación no campus de Lugo. A nivel persoal, a miña experiencia, a miña vinculación con este campo da diversidade cultural ten que ver tamén coas minorías. En concreto, colaborei, sigo colaborando, menos agora, pero colaborei durante moito tempo nun programa de voluntariado da Fundación Secretariado Xitano aquí en Lugo, con persoas xitanas no ámbito da educación. Polo tanto, recollo un pouco a experiencia e as vivencias desde diferentes puntos de vista, dende o nivel laboral ata o nivel máis persoal. Teño que decir tamén que isto para nada me fai acreedora de ser experta en ningún dos campos nos que por intereses podo estar máis vinculada. Todo o contrario, eu me considero unha persoa en constante formación. Polo tanto, o que vos vou a comentar hoxe aquí non é máis que unha reflexión persoal, é o froito do traballo conxunto en común con un gran número de persoas, compañeiros, tanto dentro como fora da universidade. Cando preparei esta presentación, quixen comezar precisamente con todo o que é o cartaz deste congreso, porque en realidade me identifico con todo o que aí se recollía. Dende a miña perspectiva e dende o meu traballo, a miña labor consiste en educar, mediar, comunicar e xestionar. Parece moito o é, e intentamos sempre facelo o mellor posible. Do que vos veño un pouco a falar hoxe é sobre a visión que podemos ter, que podo ter eu, que podemos ter dende a área de voluntariado sobre a diversidade cultural, tendo en conta todos eses factores e eses elementos que se entrecruzan e que configuran un pouco a vida e as experiencias persoais.
A universidade elaborou un plan estratégico para o Campus Terra que o que trataba é o que condensado é o que pon aí. Quere convertelo nun referente de coñecemento que estea vinculado á sostibilidade económica, social, ambiental, sendo o núcleo o uso da terra. A partir de unha análise, de unha diagnose da situación que non era moi favorable, e aínda non o sigue sendo, para o futuro do Campus Terra, fundamentalmente polo descenso do número de estudantes que viña experimentando o campus ao longo destes últimos anos, pois digamos que tomou a decisión de analizar cal era a situación e abordala de algún xeito para conseguir cambiar esa tendencia. E os obxectivos cos que se traballa hoxe en día dende o Campus Terra e dende os servizos en concreto dos que hoxe vos vou a falar é precisamente baseado neses dous eixes transversais que son a especialización do campus e a internacionalización. E con un obxectivo que é que aspiramos a ser un campus aberto capaz de contribuir aos retos sociais dende unha perspectiva global. Isto comezou, quero, no noso caso, no ano 2016 se creou a unidade técnica que xestiona o Campus Terra e se empezaron a implementar toda esta serie de medidas necesarias para cambiar. Entonces, unha das cuestións que se determinou importantes e necesarias era, como vos dixen, a internacionalización e para ter un programa, un proxecto de internacionalización, teñamos que ter un programa de acollida ao alumnado. Unha acollida que tiña que englobar a todo o alumnado de novo ingreso, incluído o alumnado que procedía de outros países, de programas de mobilidade internacional, e ese foi o encargo que nese momento asumimos dende o noso servizo a través dun programa de voluntariado. Entonces, hai un vídeo que, un pouco para situarnos, que podamos ver en que marco nos movemos, é un vídeo que elaborou, no que aparece unha serie de alumnos, tanto locais como de intercambio, dando a súa opinión e o seu parecer sobre o que significaba para eles estar en Lugo. Entonces volvo a poñer. Estuve buscando una universidad en España para estudiar la ingeniería y como es una de las mejores dije pues aquí tengo posibilidades también de seguir en investigación o cosas así. I came here because I like language and good experience for me in my life. Y todo el mundo nos repetía lo mismo, una ciudad tranquila, vas a estar bien, ¿sabes? Son muy amables y fue como que dije, bueno, me vengo, ¿sabes? Ese día me inscribí, toma, ya, listo, me quedo. I didn't want to go to a big city because I thought there would be more English spoken and tourists everywhere, and you definitely don't get that here. And I like that. Yo creo que es verde. Campus Terra lo que busca es focalizar las actividades universitarias en torno a un ámbito concreto que son las ciencias de la Tierra. Nosotros tenemos gente de 20 nacionalidades a lo largo de toda Europa. Tenemos también acuerdos de intercambio pues, con alumnos de casi todas las universidades en
Sudamérica. Recibimos también alumnos de Asia Central, China, Indonesia, etc. Lugo is a good city and a safe city. Una ciudad muy tranquila, muy cómodo para vivir. And in Lugo to have beautiful ancient things like Roman wall. Yo creo muy diferente también. En China la muralla es muy largo. Aquí la persona puede pasear por la muralla con los amigos. For a small city like Lugo, it has a lot of activities. This is surprising me. Aparte tienes el río aquí cerca, sabes, en 5 minutos estás abajo, puedes ir a andar en ruta por la bicicleta, cosas que en la ciudad realmente, sabes, no es lo más común que vayas a hacer. Y por otra parte tiene lo que es aquí el campus, que es así muy moderno, los centros de investigación, que a mí me encantan, de verdad. You can do any laboratory work you can imagine. Everything is available. En toda la carrera, todos los años tenemos prácticas y eso es otra cosa que a mí me gusta mucho. Infraestructuras como el aula de productos lácteos que sirven de apoyo también a la investigación, pero desde un punto de vista más multidisciplinar, en la cual pueden interactuar pues, tanto investigadores de diferentes ámbitos. I like here the library because it's very calm and silent. I can study very concentrated. My program is called Via Lactea. It means Milky Way. We studied about the culture of St. James Way, so Christianity and history. There is a good connection between professor and student. The professors are very helpful and always available. I like that the classes here in the Faculty of Humanities is really small, so you get lots of personal attention and all the teachers know your name. El Budding Program es un proyecto de Campus Terra que está dirigido al alumnado internacional y que trata sobre todo de ayudarles a instalarse en Lugo. I feel like I am supported with someone. The university is supported. Yo tuve la misma ansiedad incluso antes de llegar, sabes, saber a dónde vas a vivir, el lugar, si es una buena zona, si va a estar cerca de la universidad. Entonces, bueno, con el Budding Program lo que tratamos es ayudarlos incluso antes de que vengan, darle la bienvenida, que no sientan que estás llegando a cualquier sitio, sino que, sabes, esto funciona así, ven, te vamos a dar una vuelta. Te permite acercarte a una nueva cultura de la mano de nuestros estudiantes. Here I met a Chinese girl and for me it's very interesting to speak in Spanish with Chinese people. Antes no lo sabía nada, solo usa inglés para comunicar con la gente aquí. En el idioma pues me fue bastante fácil, la verdad. También los profesores apoyaban mucho de aprender el español y para que se me fuera más fácil. El español es una lengua internacional que compartimos con muchos millones de hablantes y ahí radica su interés. En el aula y en las sesiones de tutorías resolvemos esas dudas que son las dudas más interesantes, que son las dudas que están relacionadas con la necesidad de comunicación. Bueno, porque estoy todo... Japón. Vale. ¿Qué es? ¿Es la leche? Yeah, stop. Okay. And maybe sometimes I shut up too. So now I've met lots of people from Santiago, A Coruña, Urense. I know my Galician geography now. And I get a funny mix of Galician and Spanish, so sometimes I don't know what I'm speaking. El campus ofrece actividades deportivas, culturales. Puedes hacer deporte, hay danza, hay teatro también dentro de la universidad. 10 girls, we get together twice a week, and there's like a coach, and we just kick the ball around and get some exercise, and it's nice, a good break from the studies. Y la verdad de Lugo me encantaba eso, la vida estudiante, sabes, salir de tapas, ir a fiesta con mis amigos. Sí, de tapa, me gusta mucho. Little break we can share with my friends. Bueno, sales a beber algo básicamente y te ofrecen. I like when it's a little different, the tapa, when they've gotten creative with it. You kind of don't know what you're going to get.
but it's a nice surprise. And you can just go from bar to bar. Realmente te van regalando pues diferentes tipos de comidas que son de aquí. Entonces, las primeras veces dije, voy a pagarlas, hasta que alguien me dijo, oye, eso aquí viene gratis. That's it. Without having dinner at house, we go out just for 1 hour to drink and we get dinner for free. If you want to know what it's really like to live in Spain, come to Lugo. La verdad es que somos diferentes y la diferencia es lo que termina uniendo a la gente, ¿sabes? Si fuéramos iguales igual no diera tanta gracia, por eso me quedo en mi país, ¿sabes? حتما بیاین لوگو خیلی شهر خوبیه. 旅をしていろんな人に出会うことができる巡礼の道について学べます。 Realmente vale la pena vivirlo. No hay otra palabra que te diga, ¿sabes? No dejes que te lo cuenten, tienes que hacerlo. Este vídeo que acabades de ver, que é así, moi emocionante no sentido de que coñeces a ese alumnado que pasou polo campus, os biches o primeiro día cando chegaban a un lugar que era totalmente descoñecido, non sabían realmente o que se iban a topar, sempre viaxas coa dúbida ou con esa preocupación de si realmente facer o intercambio foi unha decisión acertada, e os ves marchar realmente con lágrimas, non querendo regresar ao seu país, aínda que botan moito en falla a súa familia durante toda a estancia. O que vistedes é un vídeo totalmente espontáneo, o sea, non estaba guionizado, os alumnos contaron a súa experiencia sobre unha serie de preguntas que se les facía, pero cada un daba o seu punto de vista e o facían con tal espontaneidade e con tal emoción que realmente o resultado é espectacular, nos gustou moitísimo. Isto, como os decía, ten un punto de partida no programa de acollida e integración do alumnado, que se pon en marcha a partir do ano 2016 e que é para alumnado de novo ingreso, é dicir, o alumnado que chega por primeira vez ao campus. Isto inclúe alumnado internacional e alumnado que comeza os seus estudos en Lugo. En particular, a área de voluntariado na que eu traballo, no Servizo de Participación e Integración Universitaria, ten un percorrido xa importante desde finais do ano 1997, que comezou a traballar en Lugo, e que sempre, do que realmente eu podo decir que me sinto máis orgullosa, é de que a área de voluntariado o que está a facer é contribuir
dun xeito moi importante a formación integral dos estudantes, e non de calquera forma, sino dun xeito compartido co tecido social da cidade. Isto é para min un elemento diferenciador con respecto a calquera outra actividade que se podría ter feito, se podría ter desenvolvido dende a universidade como institución de educación superior. Pero a aposta neste caso foi, dende o primeiro momento, a aposta foi polo traballo en rede, co tecido asociativo, implicando a universidade coa comunidade. Isto deu lugar a iniciativas moi interesantes nas que seguimos na actualidade traballando, como é a Rede Lucense de Voluntariado, que este ano, hai pouco, a principios deste mes, o 5 de decembro, por motivo do Día Internacional do Voluntariado, pois cumpliu xa 12 anos, se non me equivoco. E son anos de traballo en común, dun xeito totalmente horizontal, compartido, onde se traballa, se dialoga, se debate sobre as cuestións que afectan as organizacións, o voluntariado e o tecido social, o terceiro sector en xeral. Quizá vos pode chamar a atención que o máis paradóxico sea que se crearan redes de traballo primeiro dunha forma externa antes que no interior do que era a propia universidade. Me explico. Para poñer en marcha o proxecto de voluntariado se necesitaba da suma de esforzos de varias áreas, varios servizos que son orgánicamente independentes entre sí, que non dependen, digamos, de unha única estructura. Entonces, é moi fácil traballar co equipo da túa área ou dentro do teu servizo, pero ás veces as accións, as intervencións, cando se teñen que levar a cabo con máis de un servizo, como neste caso, pois ás veces non resulta fácil, porque hai unhas dinámicas de traballo que pesan máis e que fan que non teñamos un pouco o hábito de traballar a ese nivel. Neste caso, para a posta en marcha do Buddy Program, o programa amigo, era necesario a coordinación de 4 áreas. O propio servizo de participación, onde eu me ubico, o servizo de relacións exteriores, que é o que xestiona os programas de mobilidade, os programas de intercambio de toda a universidade, dos alumnos que veñen a estudar tanto a Santiago como a Lugo, o Centro de Linguas Modernas, que é o centro que vistedes no vídeo tamén, onde se imparten
a formación lingüística e todas as actividades que teñen que ver co coñecemento cultural, e, por outro lado, a nova unidade técnica que era encargada de xestionar o plan estratégico. Co cal, nos encontramos con 4, digamos, áreas nas que era necesario establecer crear esa rede de traballo e que o resultado fose óptimo para que, e como vos decía, non temos esa tradición de coller e sentarnos a traballar nun único proxecto. Entonces, a verdade é que o resultado, baixo o meu punto de vista, está sendo totalmente satisfactorio. Unha das premisas deste programa de voluntariado para alumnado internacional era que se mellorase a acollida no campus de Lugo, que o alumno, antes de iniciar a súa viaxe, pois tivera un apoio, neste caso dado por outros alumnos, un apoio, un programa entre iguais, que unha vez estivera aquí, tivera esa persoa que realizara un pouco a función de mediar e de facer que chegara e que non se sentira nun contexto totalmente alleo ao seu e sin ningún tipo de apoio. Unha vez que o alumno ten a súa carta de aceptación, que fixo todos os trámites administrativos no Servicio de Relacións Exteriores, recibe a carta de aceptación para poder viaxar. E entonces, nese momento, se enfrenta á preparación da viaxe. E toda unha serie de dúbidas que hai en torno ao lugar a onde vou a estar os próximos 6 meses ou incluso un ano completo. As estadías poden ser de un curso académico ou de un semestre. Moitos alargan, piden a estadía de 6 meses e algúns deses logo alargan, teñen a posibilidade de ampliar a un ano. A sensación que eles din que teñen é de ansiedade que lles crea viaxar a outro lugar diferente a estudar nun sistema educativo totalmente diferente, en moitos casos cunhas premisas totalmente diferentes. Contar con un apoio de un estudante, un alumno no centro donde vayan a estudar, un alumno voluntario, que de alguna forma ratifique, confirme a información que xa ten recibido, que lle ten enviado por medios electrónicos á universidade, digamos que ese doble factor que te fai, efectivamente, isto é así como din. O sea, o que me están dicindo realmente me están confirmando. Eso por unha parte. E despois, por outro lado, está a organización interna dos estudos da propia facultade, as dinámicas do centro, as normas de funcionamento, os horarios de clase, que son un auténtico xeroglífico, a veces incluso para min, entender, cada centro ten o seu propio sistema. Toda unha serie de dinámicas
dentro do que son os estudos. E por outro lado está o tema onde vou a vivir, con quen, en que zona, eso é seguro, non o é. O sea, veñen de países absolutamente diferentes. Un dos factores que hai que ter en conta cando falamos da internacionalización é o incremento da diversidade cultural de un campus moi pequeno como o de Lugo. Digamos que esa diversidade cultural é, por un lado, aos países tradicionais dentro do programa Erasmus, países de Europa, non sei, fundamentalmente Italia, Reino Unido, Francia, tamén Rumanía, Polonia, pero a maiores se amplía unha serie os acordos bilaterais para que podan estudar alumnos de outros países, se amplía a países, por exemplo, do arco mediterráneo. E entonces estamos falando xa países como Marrocos, Túnez, Alxeria, estamos falando de Xordania, Palestina, Siria. Se nos imos un pouco máis longe, estamos en Irak, estamos na India, China, como sabistedes. Bueno, a diversidade cultural e de procedencias é moi significativa. E por outro lado, temos a diversidade que ven do outro lado do Atlántico, de todos os países de ámbito de América Latina, Brasil, fundamentalmente o maior número de estudantes que chega é de México, un número moi importante, pero tamén cada vez máis Argentina, Uruguai, o caso de Venezuela tamén, pero é diferente porque sí que se incrementa o número de alumnos que van a matricularse no campus, pero non veñen a través dun programa de intercambio. É un caso diferente, pero que tamén contribúe ao tema da diversidade. Entonces, neste contexto, realmente plantear un programa de voluntariado sen ter en conta a diversidade cultural sería un erro fundamental. Unha das primeiras cuestións que tivemos en conta foi ver que tipo de programas existían nas universidades, primeiro nas universidades españolas, despois nas universidades do resto de Europa, que tipo de programas existían deste mesmo tipo ou que puderan estar vinculados. Vimos que características tiñan en común e cales desas nos podían ser útiles traer para o noso campus. E outra das cuestións que tamén compre sinalar así é que a experiencia do programa Erasmus, que o ano pasado estivo de aniversario, cumpliu 30 anos, tamén tiña feito un análise sobre en diferentes universidades, pois había
pequenos estudos sobre o impacto que podían ter pois a escala de pois estudos moi concretos, pois de educación, pois áreas moi determinadas, pero que se podían extraer tamén elementos comuns e que nos podían ser interesantes. Unha das conclusións ás que chegaba unha desas investigacións, que no caso español podemos dar por certo, era que as principais dificultades, dúas eran as principais dificultades para o tema do idioma, para o alumnado español cando emprendía a aventura de un intercambio. A primeira dificultade era o idioma e a segunda o choque cultural. E estamos falando do programa Erasmus de mobilidades dentro da Unión Europea. Se iso para nosotros se entende ou se podemos como un choque cultural, podemos entender a dimensión que pode adquirir no caso de alumnos de outras procedencias. Entonces, tendo en conta todo isto e feita un pouco unha reflexión, pusemos en marcha ese curso 16-17, a primeira edición do Buddy Program, na que participaron 20 estudantes voluntarios de diferentes titulacións do campus. Moitos deles aparecían nese vídeo. Non falaban todos, pero sí nas actividades un pouco que se facían, estaban presentes uns cuantos. Estas actividades, o programa entonces se dividía en dúas fases. A primeira sería o apoio que necesita o alumno antes de iniciar a viaxe, a preparación da súa estadía, e a segunda fase, unha vez que están aquí, todo, digamos que o acompañamento ou o apoio que poden recibir, especialmente nas primeiras semanas a súa chegada. Suelen chegar os primeiros a finais, na última semana de agosto, nas primeiras semanas de setembro. E durante todo o mes de setembro, pues, digamos que é ese período de maior intensidade onde coincide co inicio do curso, onde se programan as actividades e onde o alumnado máis apoio necesita. Estas actividades forman parte do programa de Benvida. Hai, digamos, a benvida xeral para todo o alumnado do campus, que é unha única xornada, un día onde se concentran actividades de todos os servizos de presentación e de actividades un pouco de demostración in situ no auditorio da Facultade de Veterinaria, que organiza unha das que o coordina unha das nosas compañeiras da unidade técnica do Campus Terra, e hai un programa específico, unhas actividades pensadas para o alumnado de intercambio, que nesta edición, neste curso, foron ao longo de 4 días, na primeira semana de setembro, xusto antes da inauguración do curso. Entonces, durante esa semana, os alumnos chegan de forma escalonada ao longo de, bueno, en función de cando teñan os billetes de voo. E entonces, chegan de forma escalonada a facer as xestións administrativas que teñen a obriga de completar unha vez chegan a Lugo.
en función de cada caso e do que eles piden, do que estes alumnos necesitan, contan con maior ou menor apoio. Realmente non todos os alumnos precisan o mesmo e, polo tanto, non todos reciben tampouco os mesmos apoios. Pero sempre se responde ás maiores prioridades e tendo en conta tamén este factor que eu vos comentaba antes da diversidade cultural e a diferente procedencia. Chegan a Lugo, fan os trámites administrativos e agora que teñen que buscar piso, teñen que ter o aloxamento resolto, en algúns casos se o traen, e teñen que realizar unha serie de xestións relacionadas coa vida universitaria, coa vida en Lugo, cuestións tan simples como abrir unha conta bancaria, facer a tarxeta universitaria de estudiante, facerse usuario da biblioteca, etc. Algúns piden cousas concretas como eu quero facer un curso de teatro ou que deportes podo practicar, en que me podo apuntar. Hai, en función das preferencias individuais de cada un, hai respostas para cada un deles que as proporcionan, como vos decía, os alumnos que son voluntarios. Paralelamente a esas actividades que son de apoio directo ás necesidades que eles nos plantean, a Universidade ofrece un programa de benvida con actividades programadas, que son actividades que teñen aí un componente de atención á diversidade cultural e que traballan desde premisas como pode ser que favorezan a comunicación, o diálogo intercultural. Esta diapositiva que vedes aquí é significativa porque ten que ver con unha actividade que fixeron os alumnos, que se podemos vemos unhas fotos ao rematar, que é o International Day. É un día no que os alumnos contan como é a vida no seu país, dende o seu punto de vista, como estudantes dunha universidade concreta, e hai unha serie de actividades en cada un dos centros onde eles estudan. Habitualmente é unha actividade tamén voluntaria para eles, pero é unha cousa que lles gusta e que se apuntan de forma masiva, mayoritaria. É unha actividade que a eles lles gusta, que realmente o que fai é fomentar un pouco as relacións entre alumnos locais que teñen unha excusa e un interés e que trata de alguna forma de fomentar a mobilidade entre o noso alumnado. Outra das actividades que facemos no marco desas actividades, aparte das saídas roteiros de carácter divulgativo ambiental polo campus, visitas ao patrimonio da cidade, as visitas aquí ao Museo Provincial. Hai unha recepción oficial tamén, porque para eles é moi significativo, dependendo de que países, pero valoran moito que a nivel institucional se les reciba e se faga un acto de benvida.
Logo incluso veñen antes de marchar, es que esta semana empezaron a marchar algúns, e antes de marchar veñen a despedirse, normalmente a decirte pois o a gusto que se sentiron, non veñen a queixarse, pero poderían vir, quizás, e a facerse unha foto contigo, porque se queren ir á súa universidade van coa súa colección de fotos e levan, esta era a persoa que tal, esta era a persoa que nos axudaba en tal, esta era a persoa. Entonces, bueno, teñen unha colección de fotos inmensa. E unha das actividades tamén da que nosotros nos sentimos moi contentas é un quiz que diseñamos, que fixemos entre as miñas compañeras de Servicio de Relacións Exteriores e eu, que non imos a xogar agora aquí, pero é moi divertido e realmente a pasan moi ben. Non sei se coñecedes a aplicación Kahoot, unha aplicación que se usa cos móviles, que poden xogar cos móviles, é unha especie de trivial a través de unha plataforma tecnolóxica. Bueno, é un recurso educativo moi interesante. Entonces, en función dos países, dos alumnos que estaban nese momento de intercambio, fixemos un cuestionario preguntando sobre temas relacionados coa súa cultura, temas de actualidade e temas tamén relacionados, por exemplo, si saben quen é Cristina Pato ou que significa temas como que isto é chido. Entonces, dependendo de cada país, pues teñen as respostas, os alumnos teñen as respostas para algunhas das cuestións que teñen relación, que teñen que ver co seu país, pero non coas outras. Entonces, é un xogo que se fai por equipos e trátase de responder nun tempo moi limitado a unha pregunta que te dan 3 alternativas. Entonces, claro, van acumulando puntos, van un pouco aí a cosa crecendo, pero o que permite é que pero eu non sabía que eso era de tal, ou eu non sabía que a Guerra das Galaxias se rodara aí. O tema do culto á morte, iso San Andrés de Teixido, vamos. Entonces, o que tratamos de recoller aí son os elementos máis interesantes. Algúns son anecdóticos, ás veces tamén facemos pequeños guiños, como, por exemplo, o do koala era simplemente, pois eso, si sabían que era el abrazo del koala, entonces estaban todos locos. Pero o que faz é que sente que non se coñece de nada ou que ten certas reticencias a falar co outro que está aí, e que, digamos, se rompan esas barreiras iniciais e empece a funcionar o grupo e a cousa evoluciona. Creo que xa estou fora de tempo. Encarna me está dicindo que sí. Sinto porque eu son moi mala calculando os tempos e despois cando me poño a falar non teño línea. Concluímos. Que cosas temos aprendido? Bueno, ou que cosas sobre as que teremos que seguir traballando dentro do marco do programa de voluntariado. Unha é todas as cuestións relacionadas coa comunicación intercultural. Gustaríanos saber en que medida é beneficiosa ou
pode ser beneficiosa. Unha actividade como a de intercambio, unha actividade como a de voluntariado, que beneficios ten para a comunicación intercultural, ou que relación existe entre a mobilidade e a creación dunha cidadanía global. Estes son temas nos que eu personalmente estou traballando, que teño aquí cuestións que tiña pensado comentar, pero que a falta de tempo realmente non imos a entrar. Pero si son cuestións que aprendimos, e se hai algo que aprendín realmente nestes 2 anos de funcionamento de programa co alumnado internacional, é que temos que facernos preguntas, temos que poñer en riba da mesa todo un debate, un diálogo, un proceso, un análise, unha crítica cara a todo o que facemos e facelo, tal como di Carlos Jiménez, con este planteamento que eu comparto totalmente. O interculturalismo como un modelo de xestión da diversidade cultural que nos afecta a todos, e cando se dice a todos, é ao conxunto da sociedade, de todo tipo de sociedade, de calquer tipo que sexa, e no grado de pluralismo que teña. E o que realmente é importante, e se algunha consecuencia, algunha aprendizaxe teño feita de toda esta experiencia que vos acabo de contar, é que todo isto se afianza a través dun proceso de diálogo entre culturas. Gracias.